tras ano comezaron a desaparecer os veciños da aldea. Un policía da cidade acudiu á aldea para investigar as desaparicións dos veciños e deu coa casa de Adolfo. Investigou a casa de arriba a baixo e atopou unha porta que estaba pechada. Mena cá sin querer, mena cá sin querer, mena cá sin querer. De súpeto, o armario abriuse e del saíu unha man. O día seguinte, cando a señora da limpieza abría o cuarto, desaparecera todo. Os mobles, o triángulo, a rapariga. Desmaiei uns minutos, e cando recuperei o coñecemento, era demasiado tarde. Eu estaba enterrado en vida, e nese mesmo intre atopei a morte. Berra aterrorizado. Que é? Un fantasma? Deus santo, socorro! Cala a boca, imbécil, contesta o fantasma. Sae a señora da limpeza. Os nenos descobren que non hai forma de sair. Xulio abre a porta. Unha bruxa levaos voando na súa vasoira a unha Para non haber ninguén. Eu entrei para ver se que non debería haber feito, xa que non podo estar tranquila ni polo día ni pola noite. Eu sentí un ruido no fregado e subí a ver que pasaba. Ali había unhas persoas engalladas. Apareceran calabazas na porta. Dentro duns días manchas no xan, pero esta vez era diferente. Sangue caía das paredes, árboles ardían. Foi mirar ao fallado, viu o... Di María, mira cara ao chan. As vaguas dos seus ollos non lle deixan ver claridade. Efectivamente, ese pesadelo era todo unha realidade. O seu can fixo pis no corredor e Ana vai ter que lavar os pés antes de voltar para cá. Cando abrí a porta, vi centos de cadáveres, colgados e algúns descuartizados. Cando me dispoñía a inspeccionar o resto do matadoiro, sentí como unha voz me dicía: marcha de aquí. E entón, asustado. Teño mesmo sono dende hai unha semana, sempre esa maldita casa. Estou dentro, non sei que facer. Entro no comedor, saio ao xardín, que é onde estou. O meu corazón late, pero por culpa deste silencio sepulcral, oio como se fose alguén.